seguimos buscando ser, se pode, que eu creo que non é, que é un pouco difícil, polo menos no meu caso, ser un pouco máis felices. Saber cales son os métodos. É porque é difícil no teu caso. Porque son tan feliz, Carliños, son tan feliz que é difícil ser máis. Eu xa non, eu co que teño xa me conformo, non? Eso é boa. Pero é verdade que nos están dando, táctica, dende que estamos aquí en Razo, en Espazo Razo, dende que falamos tamén de café, que é un mundo, Carlos, nós que nos gusta tanto o viño, que eles poñen como exemplo tamén, sabemos, é verdade que a sociedade é un pouquinho máis de viños, ou agora xa, ai, gústame máis o Mencía, gústame máis o Ribera, gústame máis tal. Pois no café temos esa cousa de, a min gustaríame decir, gústame máis o café de Colombia ou arábica, e non temos esa cultura de pois, café. Pois, sabes que eu, des que deixei de fumar, vai 3 anos, afortunadamente, que funquén, ti fuches testemunha de que o conseguín. Onde máis noto que recuperei a capacidade do gusto é no café. Co café disfrútalo. Disfruto moitísimo do café e pásame tamén que sufro con mal café. E agora son moi escollidiño. Neso enténdote ben. Enténdesme? Non, é certo, acabamos de estar de xira e é verdade que en varios sitios Dios, que café malísimo. A que sí? Que te sempre fala... É o contrario, tamén te dixen que bo está o café. Eu agora hai sitios que non paro porque fan mal o café. E nunca acabo de entender, o meu home Dani dime, é porque a mellor non limpan ben a máquina ou non coidan o produto que poñen. El fala moito da limpeza. Influen, sí, moitos factores, desde a parte de facer, o momento de facer o café no bar, pero, por suposto, tamén toda a parte anterior, non? Que haxa un bo produto de inicio, bueno, que sexa un grano de calidade, fundamentalmente o arábica probablemente sexa o mellor tipo de café, e dentro deso xa o tema dos orixes, aí xa entra seguramente máis o tema dos gustos, non? Igual a ti te encanta o Colombia, a min o Costa Rica, eso xa varía máis. E a man? A man, sobre todo. Pasa como coas tortillas. A man da tortillas. persoa que prepara. A man tamén... Supoño que todo, a auga, a temperatura, estas cousas, pero digo que hai moi pouca cultura igual que noutros campos ou na gastronomía, ahora todos sabemos, un fumé, eu prefiro unha ameixa que un non sei, esta é unha volandeira, porque ten o corte, temos esta cultura como tamén que non lo foron metendo máis dentro dos medios de comunicación, tanto a cultura do viño como a da gastronomía, grandes chefs, estrellas xa. Faltanos un pouco no café de cultura de café, de poder chegar a un sitio e que café estás utilizando, porque si escollemos... Unha carta de cafés. O leite. Cuidado. Xa non digo tanto, pero a mellor chegar a un sitio e di que café me estás poñendo, cando ti dis, que rico isto, por qué? Pois mira, este é un flor de lúa. Flor de lúa chamase. Sí, é un blend, sí, a verdade que é un blend que leva leva Colombia. Que é un blend? Un blend é unha composición, claro, compónse de varios orígenes. Neste caso, pois o flor de lúa leva Colombia, leva Costa Rica, leva Guatemala e Perú. Bueno, é unha composición destas 4. E por que se chama flor de lúa? Pois porque, bueno, a empresa de Cafés Lúa, Flor de Lúa é un nome que, bueno, surxiu, é un produto que naciu no 25 aniversario da empresa, o ano pasado cumplimos 35, e, bueno, era un pouco como renacer, ¿no? Como un hito así a marcar na empresa. O nome é precioso, Sí. Me dá ganas de bebelo, e encima ten un pouco de Guatemala, ten un pouco de... Ves? Eu teño toque de Perú, Eso. Que como estiven aló, os portugueses non acaban de entender nunca que nós non sexamos máis exixentes co café, porque o café en Portugal son palabras maiores en xeral. Tamén últimamente vinlle fallos, pero antes eu era chegar a Portugal, nos era chegar a Portugal e o primeiro, un café, normalmente un pastel de nata, porque acompaña moi ben o café e é algo moi portugués. Pero saboreabas aquel café, sabía riquísimo. Teñen unha cultura de café, non sei por que razón superior á nosa, e non acaban de entender que nós non coidemos desto. Creo. Estamos no proceso, penso. Sí, bueno, vos supoño que vivides máis de cerca e tedelo máis, pero eu como consumidor... creo que hai que falta camiño por andar. Sobre todo digo eso, pequenas cousas, que ao mellor é cuestión de comunicación, de que se empeza a falar un pouco máis, porque eu que digo, eu como cliente, pois é verdade que nunca pensei en chegar a un lugar e digo, gústame o café, que café usas?
que variedade, que non sei que. Pero sabes o que penso? Quizáis faltanos un pouco esa cultura tan ligada ao produto, pero sí que creo que nós temos moita cultura de quedar para tomar un café. O café forma parte un pouco moito das nosas vidas, non? E desas sobremesas que se alargan. Esa parte sí que creo que é moi parte da nosa tradición e do noso día a día. E ti un pouco ainda extrañabaste de que algún de nós ainda lle bote sucreo a café, non? Eu non quería dicilo, pero Non sí. sei, bueno, eu claro, non o vexo. estamos Para min agora é estragar un bo produto. Sabes que Para min veño sí. de Canarias e ali botanlle leite condensado. En serio? Chámanlle barranquito ao cortado con leite condensado. Vexe calquer cousa. Está boísimo. Botanlle tamén... Bueno, é como é por os larpeiros. Toque como Xa, de... Eu son moi larpeiro. Eu botanlle un toque incluso, creo que de ron, ou non me fajas moito caso, pero eu probei no e dixen, eu quero isto. E ao chegar, xa collí un bote de leite condensado para botarlle o café. Porque nós na casa, o mellor regalo que lle fixen a miña parella foi unha cafeteira que moe o café e que fai o café recén de gran e recén feito pola mañán. E el que é moi escollido quere un café moi determinado, aquel café que lle gusta e búscao, senón non atopa. Entón, teño que dicirlle que probe o Flor de Lúa. Por suposto, é unha boa opción. En gran, tédelo en gran. Sí. Vale, pois que o probe. Vale. E a min gustame moito ese moído de pola mañán, ese arrecendo que deixa na casa que é espectacular. Sí. Sabes que eu fixe un espectáculo hai anos, Humor Negro chamábase, no que levaba 8 cadaleitos, porque falábamos da morte en clave de broma, e un dos cadaleitos levaba grans de café. Ostras. E acontecía algo espectacular. Nun momento dado, eu abría o cadaleito e todo o teatro, inmediatamente, porque levábamos, claro, os técnicos queríanme matar porque tiñan que cargar en cada función cun cadaleito cheo de café, que pesaba, Xa. Sí. Pero cando abría aquel cadaleito e o teatro se enchía de arrecendo a café, notabas como, Sí. sabes, todo o mundo hacía... A todo o mundo lle gusta, inda que non lle gusta o café. Eso, O arrecendo sí, a café. Sí, é verdad. É das cousas máis ricas que hai. No, e penso. decir un alimento, unha bebida pro café, donde tan importante é o olor, noutras cousas non. Noutra cousa é só o sabor. Certo. O mellor non nos paramos tanto pero esa cousa do café e casi sempre o que fai é levarnos a un lugar agradable, non? É o que distía, que non sexa que che guste o café, a lugares agradables, a momentos... Ti botarías un perfume que fose o de café? Seguro que hai xa. O de Flor de Lúa, non? Sí. Un perfume... Por que non? Eu non sei se o hai, non sei. Home, é Se fantástico. non hai, temos que facer. No hai, Anoto. Apunta eso, non? Apunta. O de Lúa. Estou seguro que ahora somos Pero- especialistas tamén por o noso amigo David, que ten ese podcast de perfumes que estamos... Eu estou aprendendo tanto. Perdomo é un enfermo dos aromas, Sí, non? eso é. Faixe así, e dixe, sei que perfume usas, que xo non me duxei, perdomo. Pois a mí encántame esta historia de que alguén ula café, creo que é positivo, igual que entras noutros locales e Xa. despois ules a outras cousas, Sí. Xa. pero o café, por exemplo, é moi agradable, Moito. falamos deses, tamén quería sacar na conversa eses momentos de benestar, que cada un tedes unha cámara enfocando, pues, entón estaría ben que vos presentásedes, para se alguén non vos coñece dos que pode haber isto. Esa é a tua cámara, Carlos, ti que eres novo nesto, que non che de pau. Eu chámome Xosé Antonio Touriñán, son, sen dúbida, o mellor cómico de Galicia. Nacín en Castelo, nun sitio moi bonito que hai ali perto de Coruña, moi perto do aeroporto. Teño 2 fillos, Antía e Andrés. Bueno, levo moitos anos na televisión, fixen un dúo moi coñecido que se chamou Mucha Nucha, traballei moito tempo en Land Rover e agora adícome a facer teatro, cine e televisión. Bueno, non hai moito, traballei con un cómico bastante mediocre chamado Carlos Blanco, pero... Son eu. Permíteme, Laura, vamos a acabar esta Por presentación. suposto. Son Carlos Blanco, levo toda a vida adicándome, xa dende neno quería dedicarme a isto da interpretación. É verdad que me saliu unha vena máis cómica, máis payasa, que houve un tempo onde me daba un pouco de rabia, quería ser actor de verdade, actor de método. Son as dúas cousas, son un gran cómico, son un grandísimo actor e levo toda a vida e espero que cando sea maior siga disfrutando deste oficio por moito tempo e encántame o café con azúcar.
Laura, tocache a ti, a tua cámara. Bueno, moi interesante. Pois son Laura, cofundadora de Espazo Nature, que é un espacio turístico de aloxamentos sostibles, formado por villas, cabañas e glamping. A min gustame o café sen azúcar, por suposto, e tamén o yoga, sí. Okay. E tamén parte de Cafés Lúa, tamén é unha empresa familiar. Sí, tamén son parte da, bueno, son a segunda xeración de Cafés Lúa, que é unha empresa familiar que se dedica a tostar e distribuir café de alta calidad. Apostamos fundamentalmente por granos arábica, bueno, cafés de orixen, fundamentalmente de especialidade. Levades abertos moi pouquiño. Un ano? Sí, nin eso, porque realmente abrimos primeiro en marzo cas villas e co edificio central, que ten o restaurante e os servizos, e en xuño abrimos todo o complexo, tamén as cabañas e os glamping. Nada, levamos realmente menos dun ano. E que tal este primeiro ano? Pois moi ben. Estás contento, sí. Estamos moi contentos. Porque os primeiros anos ás veces son complicados. Claro, a ver, pero bueno, a verdad que a acollida foi moi boa, no entorno sí que, bueno, gustou moito a iniciativa, porque un pouco xa non é solo, bueno, a parte do turismo, non? Que veña xente a coñecer a nosa zona, que tamén é, por suposto, moi valorado, pero dar tamén a oportunidade de que haxa actividades, eventos especiais, que poida aproveitar, bueno, pois xente do entorno, non? Fixemos un festival de yoga, por exemplo, un taller de galletas navideñas. Festival de yoga, non, como é un festival de yoga? Pois, que grupos viñeron? Non é tanto un festival de música, é outro concepto. Neste caso foi... bueno, é un mix, neste caso fixemos con 4 profesores, 4 estilos diferentes de yoga. E bueno, pasámoslo o día, desayunamos, fixemos yoga, comemos, fixemos máis yoga, terminamos picando algo. Increíble, son festos increíbles. Pero xuntámonos igual todo o día cerca de 50 personas, Home, se botan o día facendo yoga, que as noites teñen que ser unha locura, non? Eso é unha locura. A ver, a verdad que estuvo ben, ainda que non o creades foi moi divertido. E o taller de galletas... Unhas churrascadas, non é? Un taller de galletas. Taller de galletas navideñas. Contame Pois isto, tamén, Nadal, fixestes isto de Nadal, Navidad, sí, en Navidades, en torno ao 15 de decembro. Un pouco a idea era que sempre preparase... Sempre para a xente que ven aquí ou aberto a... Non, aberto ao público, sí, era un pouco... Facemos tanto o festival como o taller de galletas, foi aberto ao público, podían ver tanto xente que se aloxaba como non, que por eso tamén digo que a xente do contorno valora moito que ven que haxa opcións deste tipo aquí, sen ter que desplazarte a unha cidade. Faced unha cata de cafés. A min gustaríame tanto poder ir a unha cata de cafés. Deseo feito realidade. Este sábado hai unha cata de cafés e chocolates. Pois... Estás convidadísimo. Eu estuve nunha no Castelo Conta, estuve nunha no Castelo Conta fantástica, quero dicir, seguramente foi unha cousa máis rápida, máis pequeniña, por facer unha mostra nunha mañá no Castelo Conta, e por eso eu decía o da cultura antes do café, de aprender un pouquiño máis, porque está moi ben. Pois mira, apúntate o sábado... Pois se podo, o venres estou en Lugo traballando, pero terminarei tarde, de volta. Que igual non é mala idea vir por aquí. Cando nos lugares a onde viaxamos xa, Laura, cando vimos por aí, aquí falase de benestar, quer dicir, estamos nun entorno como este, onde ves a disfrutar do tempo, parece que o tempo se para, todo eso, pero que buscamos cando viaxamos, Carlos? Eu, por exemplo, digo, mira, é unha crítica, pero viaxo moito e hai moi mal pan por aí adiante. É moi difícil atopar un lugar onde haxa un pan como o que temos nós. É complicado. Eu busco calma a estas alturas da vida, non? Eu valoro moitísimo o silencio, a tranquilidade nos restaurantes. Para min é casi máis importante a tranquilidade que a comida. Eu podo sufrir enormemente se me poño unha comida maravillosa, pero hai un balbordo que me impide disfrutalo. Teño marchado de restaurantes con lumbrigante diante porque non aturaba o balbordo do redor. E non digo que poida haber nenos, os nenos son nenos e teñen que enredar e teñen que xogar, aínda que ás veces tampouco estaba de máis que os pais mirasen por eso, non? Sabes, están chegando de chamar a Herodes, non? Herodes. Donde está? A ver que pasa. Pero non, refirme máis a que a música non este alta, que non haxe unha televisión cun partido de fútbol dando... Sí, casi non podes falar. Que a xente non estea berrando, que a acústica do lugar sexa favorable. Eu busco a calma, e creo que aquí... Creo que aquí a encontras, a verdade que sí. Para rejalar un pouco, non? Para min, un pouco tamén nesa liña, claro, é que non é o mismo, por exemplo, dormir unha siesta no sofá da tua casa, que pode estar moi ben,
por exemplo, na praia de Razo, escoitando o sonido de fondo, non ten nada que ver. Igual que, pois eu que sei, nesta terraza, por exemplo, ler un libro tranquilamente é ben distinto que facelo, non sei, nun bus de camino ao traballo, non? Entón... Sí, pero está ben eso. Ti tamén buscas eso, tranquilidade ou tal, ou queres nos vender espazo Razo? Porque digo, non ten que ver, porque a idade cada un leva adentro como pode. Só desde xeracións distintas, de momentos distintos da vida. Carlos, ti tamén tiveches esa idade. Cambiou moito o teu gusto por ir a lugares, por viaxar, polo que buscas hoxe en día cando tes uns días libres do que cando tiñas a idade de Laura? Ou Laura, realmente ti agora tes un fin de semana libre e vas a un sitio de tranquilidade, tendo Razo todo o ano? Pois mira, eu depende do momento. Por exemplo, se me fa unha escapada no inverno, sí que me gusta igual, sobre todo pensando en algo corto, sabes? En algo cortiño, pois igual nunha noite ou un fin de semana, pois igual sí que necesito, porque ao final a voraxe do día a día sí que sentes que vais ás presas continuamente, sí que me aporta moito ir unha noite a tranquilidade, dar un paseo pola praia, estar tranquila, coñecer tal. Despois é verdad que se faga un viaxe máis largo ou tal, pois sí que me gusta patear, coñecer unha cidade, probar a gastronomía, bueno, un pouco coñecer un pouco toda esa parte. Pero para algo curto sí que me gusta este concepto. Ti decías desde nena, pois é un lugar de vir, de tal, xa familiar. E para min eso é unha praia que... Síguete traendo isto a Razo. Bueno, agora xa é un negocio, pero... Xa, pero bueno, de sempre, a praia, bueno, tanto Razo como Valdallo son as praias que a min máis me gustan, eu creo que son espectaculares. En Galicia temos moitas praias moi bonitas, pero, bueno, esta en particular é a que sinto como miña, non? Como propia. Entón, como que, bueno, encántame. Tamén comparto o que dis, non? A sensación de que transmite calma. Pode estar, non sei, 10 minutos contemplando o mar, o tempo pasa e non requieres nada máis, quer decir, é bonito. Aquí é brutal o plus da lagoa, non? Tamén. A lagoa aí, ese paseo pola lagoa, ese paseo. Que eu teño feito algunha vez polo placer de chegar aí, esa fauna, esa cousa tan especial que ten a lagoa, non? Eu supoño que quen non coñeza... Porque supoño que... Non é excesivamente coñecida, quer decir, a lagoa de Valdallo. Por pechar tamén, falando de o que nos fai ben ou o que nos fai mal. Carlos, a quen traerías, con quen virías aquí a pasar uns días? Pois mira, si podo propoñer cunha persoa pola que sinto moita admiración e que me encantaría que viñese aquí, que é un tipo que se chama Bob Pop. Sí? Encantaríame pasar uns días aquí para coñecelo, falo deso, de alguén con quen non... Claro, eu viría ca miña familia, non? Pero quen que... Eu traería a Bob Pop, mira, convidalo a que viñera contigo e a pasar... Esta semana mandei unha mensaxe a Leonor Watling, porque presentou os Goya, e entonces Leonor ten un grupo de WhatsApp con Bob Pop. E dixenlle, Leonor, por favor, pásalle o meu teléfono a Bob Pop. Tamén teño que confesar que cando fixen o caso Asunta, Bob Pop fixe unha crítica da serie na que dixo que eu era o policía máis sexy de España. Isto gustoume moito. Vou dicir a verdade, a miña edad, que dixan eso é un puntazo, non? Non, pero aparte das bromas, é un tipo que me parece enormemente intelixente, que ademais ten ela, que, bueno, non, creo que non é ela, é non sei que, bueno, é algo parecido, unha enfermidade degenerativa non tan grave como a ela, pero grave en todo caso, e que me encantaría que puidese disfrutar desto, creo que sería enormemente feliz, que virían cadeira de rodas, e aí a miña pregunta, así que quereríamos a 201, vale? Gárdanos esa. Perfecto. E creo que me encantaría poder disfrutar da súa conversa uns días por aquí. Sí. Sería unha gran conversa, se veñen, sería unha gran conversa para... Vou yo propoñer, si me pasa Leonor o teléfono, continuamos, que convidados. Sería fantástico. E Laura, bueno, é o teu espazo, é a tua casa, non? Pero quen che gustaría ou compartir ou a quen che gustaría convidar, ou as dúas cousas, quer dizer, igual non é a mesma, gustaría che pasar un fin de semana se foras clienta de Espazo Razo con alguén e a quen che gustaría convidar, a quen queiras, hasta donde queiras. Pois, que sei eu, non me esperaba eu esta pregunta, pois a ver, compartir como clienta, pois con alguén pois do meu entorno, obviamente, pois algún amigo ou algunha amiga cercana ou tal. Pero eso pode pasar. E convidar, eso pode pasar. Digo, con quen compartir? Con quen compartir? Sé valiente, veña. Sen medo.
Quero dicir... Supoño que tes parella, entón aquí, pois, Sí, que isto, non queres meterte en follón. Claro, exacto, non hai que dicir estas cousas Bueno, que quedas feas. Entenden que de repente pidas... Sí, podes pedir, non sei, a ver. Ata podes pedir a 2 ou 3, digo, para que nadie lle pareza mal. Gustaríame xuntar aquí. Johnny Depp, dices, non mira, había- Johnny este. Depp, que é un tipo que ten así Johnny moito Depp atractivo. tería o seu punto, sí. No, A habría ver, que controlarlle un poquinho o alcohol, tamén che dixo. Eso digo. Máis café, darlle café. Bueno, Que co café sí. igual se pon nervioso tamén. que sei eu. Faríame gracia traer a Shakira. Sería gracioso. Shakira. Por exemplo, sí. Guai, está ben. Faríame gracia, sí. Estaría ben. Convidala. Ou Sí. gustaría che... Por ti pensa tener unha nesto. conversación. Pensemos nesto, Parece que diga, a min que- gustaría... Interesantísima Shakira, Sería ¿no? unha persona- Zetangana molaba, Se tan gana tamén molaba, sí. Molaba traer a Zetangana, bueno, Antón, que é como se fai chamar agora, non? Antón. Antón? Sí, Antón. Ten outro nome, chaman Así de outra firma maneira. o documental que acaba de gañar o Goya, precisamente, o do Gerai e tal. teño- El firma como Antón algo, Antón non sei que. Pucho. Pucho é o nome de... Pucho é o nome Pucho. cariñoso. Que No, a min eso digo. Me sonaba mi Pucho, Antón. Asina como Antón. É que é galego, é de... Eu sei. Bueno, non sei Non se quero é, pero decir que está faz un ben. himno maravilloso. Pero... Shakira, habría que convidar a Shakira entón era. Pero, claro, está ben convidala, pero a ti gustaría pasar o fin de semana con ela. Quer dicir, nunha destas villas... No, Con non. que- con Digo quen? para convidala No, para por esa interés. conversa que di, Claro, faríame gracia. estaría Esa chulo. conversación. de habitación, Ok. tira tú aí, depois íamos Shakira, por aí a pues falar. Shakira, Laura, Bob e Carlos Blanco sería unha gran mesa de conversa. Sería, ben. Non? E ti, por Sí, suposto. eu viría, E ti, por eu suposto. veño a comer tamén sin Trae a problema. Patricia, por favor. Sí, sin problema, estaríamos. Vale. Perfecto, pois non sei se nos queda Algo algún no tintero. ingrediente máis que botedes en falta para ser plenamente felices. Tendo todo isto, tendo a tranquilidade, tendo a compañía, E tendo saúde, non? saúde, café. suposto. Creo que aí o que tes que pedir é saúde para disfrutar de todo isto, non? De disfrutalo. Creo que con eso Estaría perfecto. estamos, non? É o marxe que teño eu de mellor para ser feliz. Dentro do que son, que é casi imposible ser máis, pois aínda encima se temos saúde. Como se pode ser tan Estamos chulo? con Shakira e estamos con Bob Pop, xa sería o máis do máis. Que lambón. Grazas. A vos. Nada, un placer. Saúde. Hasta a próxima, non?